Somos os nenos de 5 anos do cruceiro de Canido. Os queremos enseñaros las árboles de noso cole. Hola, Matías. Como se chama o árbore de que vamos falar agora? O acebo. O acebo, moi ben. E cantos acebos temos no cole? 2. E onde están? Uno pegado a la cancha de baloncesto y otro en el otro lado, Ah, entón están no campo de infantil ou de primaria? de primaria. No patio dos maiores, moi ben. Hola, Ryan, mira. Como é o acebo? É un árbore pequena, a que temos no cole, ou é moi alta? Muy pequeño. É pequena. E como é a súa copa? Ten moitas ramas ou poucas ramas? Muchas ramas. Moitas. Mati, e do acebo ti sabes si lle caen as follas no inverno ou non lle caen? No. Non lle caen. E entonces, cando non lle caían as follas, como se chamaban eses árbores? Árboles de folla perenne. Lúa, de que forma é a folla do acebo? Veo gallo. De que cor son as follas do acebo? Verde oscuro. Hola, Andrea. Como é o tronco do acebo? Liso y suave. Liso e suave. Tiña algunha grieta? No. No. E era finiño? Era estreitiño ou era así moi ancho, moi grosso? Como era? Finito. Hola, Darío. O acebo ten froito? Solo los tienen las hembras. Los machos no pueden poner. Claro. E o do noso cole que será entonces? Macho. Macho, verdade? Porque non ten. E como é o froito das femias? Es una bolita pequeñita que es roja. Hola, Iago. Sabes que utilidades ten o acebo? Para que podemos usalo? Para adornar en Nadal, moi ben. E para que usamos a súa madeira? Que facemos con ela? No sé. Hola, Darío, ti sabes para que usamos a madeira do acebo? Sí, para los mangos de las herramientas. Moi ben.